Que alegría nos deu de verdade esta tarde abrir o programa sabendo que Nusca Chousa, a nosa queridísima colaboradora, vai ser unha desas persoas que esta fin de semana, o sábado, no Museo Mega da Coruña, van ser un pouco homenaxeadas por facelo tan ben, por comunicar tan ben desde o rural. Parabéns, Nusca. Moitísimas gracias, moi boa tarde, moitísimas gracias. Bueno, Nusca, que te parece se lle damos resposta aos ointes a tarde? Vamos alá, Sí, veña. Temos moito por aí. Comezamos ou lembramos o número por se quere máis consultas. Pois veñemos lembrar o número. Imos lembrar que podedes deixar as vosas consultas en audio ou mensaxe escrita ao 627-751962. E comezamos, che parece, con esas que temos en lista pendentes, que non tiñamos algunha. Boa tarde a todos, son Julia. Pregunta para Nusca. O ano pasado grelaronme todos os porros e a primeira vez que me pasa fixen todo o proceso en lúa minguante. Sementar, trasplantar, o que sí que tardei bastante en trasplantalos polo mal tempo. Eu só podo fin de semana. Moitas grazas. Moitas gracias, querida Julia. A pregunta supoño que é por que me grelaron? Non sei, a ver, cando unha planta grela, se nunca lle pasou, eu fixo todo según ela dan, ás veces a naturaleza é caprichosa, non lle hai moito máis que facer, nin rayarse moito buscando unha explicación. Pero, bueno, sempre pode ser que botase moito tempo no semilleiro, e cando unha planta está moi apegada ás outras, o que fai é seguir envellecendo. Entón, ao mellor, cando a trasplantou, a pesar de facelo ben ca luna, igual a planta xa estaba vella para tirar para arriba para grelo, pero que non desespere. Eu tamén me ten pasado, incluso con repolos, lechugas ou mellor ou brécolo, así que tamén semento eu desde semilla. Nada, o único que hai que facer é ir ao sao da plaza e poñer unha duxia deles que xa están ali nacidos e plantalos. É unha solución, digo, quero dicir, para non quedar sin puerros na horta. Para min é inconcebible quedar sin puerros, non se pode. Outra persoa dinos, teño uns repolos debaixo dunha manta térmica e onte vin algúns caracois e babosas pequenas comendo neles. Penso que tamén as babosas puxeron ovos. Como fago para quitalos do medio sen danar a planta e sen química? Grazas. A ver, eu cando fago un semilleiro é previsible que haga caracoles e babosas e que vayan poñer ali ovos, porque o que queren é que cando nasa a súa prole teña que comer, sin ter que ir a quentarlle a elas o biberón, deixan ali e xa. Entón buscan cousas tiernas que podan comer os oviños cando eclosionen, non? Un semilleiro é fantástico, e máis se é de repolos ou de lechuga ou de zanorios, porque lle deben de resender a la mar de ben. Entón, neste caso, eu aconsellolle que se vai a usar algún tipo de atrayente, pode ser mismamente cerveza, ou un tipo de agua con azúcar, porque considero que ao ter a manta térmica xa estaban en dentro, porque eu se poño a manta térmica, quédame totalmente sellado o sitio, e os caracoles e as babosas non son toupeiras que fagan un buretiño por abaixo, o sea, considero que ou non pechou ben ca manta térmica, que en todo caso non teria problema ningún, ou que xa estaban ali e non se dou de conta. Entón, podelle poñer un atrayente xusto cando sementa xa, para non esperar a que a plantiña sea nova, porque un caracol ten unha boca moi grande. Eu teño visto babosas coller un gran de pienso dos gatos. Dades vos conta do grande que é un gran de pienso de gato? Bueno, pois ir con el na boca. A babosa tamén era de torar, que enteira xa non se podía botar a tarteira. Pero poñerle o atrayente xusto cando sementa, e que teña a precaución de mirar se hai ovos están enterrados superficialmente, encontrarse fácil, máis están todos xuntiños, é o bo que teño. Entón, pois, eso, precaución. Precaución, amigo conductor. Outra persoa ointe dinos, cando e como trasplanto un galliño desta planta? Anturio, creo que se chama, chegoche unha fotiño para que poidas distinguila mellor. Ui, en branco e negro. No, sí, pero sí. Ela sabe, la controla. Sí. Eu che dixir Anturio, que me sonaba o nombre, pero sí, bueno, para os oyentes explicareivos que a flor pode ser en blanco, en rosa, en jaspeado e en rojo brillante. E teñen un palitroque amarillo bastante grande e son moi bonitas para poñer en búcaros e esas cousas de floreros e iso, porque aguantan moito. Cando pode trasplantala? É que esta planta, tal como a ten, que aquí aprecianse como 500 fillos, eu dela levantaría a planta, separaría todos os fillos posible e en calquera momento pode facer o trasplante, porque está dentro da casa. Cando hai que ter precaución con un trasplante,
é cando o fas fora, porque fora hai que ter en conta que non lle vai haber unha xeada, que non chova moito eses días, que non lle dé o sol, porque unha cousa que resienta as plantas non lle pode dar o sol. Pero neste caso, se é unha planta destas da casiña, é que seguro que ten a bo resguardo porque está fermosísima, pode facer en calquera momento. Que faja como, non sei, como 20 plantiñas pequenas, independentes. Outra persoa dinos, boa tarde, cal é o mellor mes para enxertar aguacates aquí en Galicia? Que outro día creo que xa falamos dos aguacates. Sí, pero era outra pregunta. Vale. Falábamos de outra pregunta, porque os aguacates é un tipo de árbol que tarda moitos anos en dar, moitos, cando digo moitos poden ser 12 ou 15, a partir de cuña, quero dicir, se compras un árbol que xa está insertado, está como preparado, non sei como se di esa palabra, está predisposto xa para dar un pouco antes, pero non tanto como un masanseiro, por exemplo, porque un aguacate insertado pode tardar, non sei, 4 ou 5 anos, e sin insertar desde cuña pode tardar 15 sin problema, o sea, con toda a tranquilidade do mundo. Insertar un aguacate non é estritamente necesario. O que pasa é que o facemos por dous motivos, non? Ou por cambiar a variedade, que pode ser, ou para que a súa fructificación sexa máis acelerada, porque de cuña xa vos digo que pode tardar moitos anos, non? E que despois a polinización sexa axeitada, porque ao mellor non ten polinización, el mismo necesita polinización de algún árbol que ao mellor estea relativamente cerca do teu. Entón, aquí hai dúas variedades, as dúas soportan máis ou menos ben o otoño, pero as dúas traballan máis ou menos igual. No inverno poñense un pouco como máis rudos os árboles, como máis para enfrentarse ao frío. Entón van a ter como menos tona e máis leñoso, non? Entón, ao mellor no inverno non é moi adecuado facer o inxerto, que o podes facer, que ao mellor de 4 ou 5, un ou dous salenche ben. Pero, bueno, se queres estar seguro de que o inxerto do aguacate que vaya ben, que sea cando empece a súa salvia a circular e desenjorde, o sea, que teña mellor a tona, non? E iso é cando empeza a estar activo, a partir dos 15 grados para arriba, dos 20, pois, a finales de primavera, por exemplo, pois sería un momento excelente. O sexa, o mes de abril, abril. Marzo. Sí, antes de que veña tamén o calor intenso, porque o calor intenso os inxertos tampouco lle moi axeitado. Pero cando desperte o árbol, dependendo da zona, sabes? Porque non é o mismo que o inxerte na beira do mar, que temos pouca fluctuación de temperaturas, digamos, é como moito máis lineal, que sexa no interior de Ourense, eu non sei de onde é esta persona, pero que o valore máis ou menos. Cando empezan a vir as temperaturas que se acabou o riesgo de heladas, aí é o momento. Vale. Pois veña, máis consultas do ointes, Iago. Para Nuska, bueno, claro. Outro día mirei nun vídeo coa súa mamá que puxo unhas coles a barbalas, non sei se o dixen ben. Sí, dixeste. Teño curiosidade por saber o que significa. Sí. Por certo, atención, deberíades levar un día a súa nai. Son as dúas maravillosas. Saudiños para todos os da mesa, grazas polo programa e un bico para unha fiel seguidora de Nuska. Son Celia Extremadouro, que se nos ten falado máis veces, dende a Moedo, Pazos de Borbén. E por pedir que é gratis, pois, a ver se acertas o que vai dicir. Máis tempo. Efectivamente, máis de tempo. É un clásico. É un clásico. Moitísimas gracias, Teni, por estar sempre aí, e máis sempre está detrás nas redes sociales tamén apoiándome. É verdad que ainda non nos conocemos físicamente. Isto vai a ir para mami, que se sei que está escoitando, que é unha fiel seguidora, A miña fan número 1 é miña nai, non vais a pensar que encende a radio o resto da semana, pero agora está aí sentadiña e ha de estar conectadísimo. Que antes a falar de mí, porque dá moito apuro, o sea, o de miña nai aquí, creo que vai a ser un pouco imposible. O de abarbar, dice con A, o sea, abarbar, é como, non sei como, o sea, abarbar é poñer algo a criar barbas. É como algo que queres desnatar, pois quitar nata, bueno, pois abarbar é poñer algo a criar barbas. E abárbase, por exemplo, ti imagínate, queres podas a viña, e podástela xa, bueno, xa deberían de estar podadas, máis ou menos nesta época, non? Pero queres facer cepas novas dos cachos que quitastes. Eso chamanse baselos. Os cachos que lle quitas á viña
e que queres preparar para que sean cepas para o ano que ven ou dentro de 2 anos, chamase baselos. E os baselos, claro, se os plantas agora vai a vir o frío e non van a aguantar hasta a primavera que teñas que facer o trasplante. Entón o que se fai é abarbalos, o sea, poñer os baselos todos xuntos nunha piñoquiña directamente na terra. Entón iso que fai é non evolucionan como planta porque non teñen espacio, é o que falábamos dos repolos, sabes, que como están todos xuntos, dos puerros, perdón, que como están todos xuntos non nos deixamos ser. Pois abarbar é iso, poñer calquera cousa, digo os baselos porque é como máis evidente, non? Ti podas en setembro, outubro ou noviembre e hasta o mellor marzo ou abril non plantas as cepas. Entón, abárbalas para que teñan barbas. E cando as levantes na primavera, eses baselos van a ter as raíxiñas, pero non están desarrolladas como planta, hasta que as separes, non? Entón, a barbar tamén se lle fai, por exemplo, ela veume cascoles, a verdura de colos, coleiros, sementinos, sementámolos e máis miña nai, e despois, cando faiche falta un sitio para outras cousas, entonces arráncalos todos, colles os máis bonitos e plántalos separados para que sexan plantas independientes e se desarrollen ben. Pero os que che sobran non os vas a tirar, porque che pode fallar algún, porque podes ter a que andarlos e a que facer o teu regalo ou que sexa, pero non ten sitio para poñelos xiscados, entón abárbalos. O sea, en un rejo, polos todos xuntos, todos xuntiños. Entón o que fan é como manterse hibernando, aí a criar barbas e despois podelos regalar. Iso é a barbar. Aquí é unha palabra Moi bonita. bonito. Mira, estamos aprendendo unha de palabras. Así, hoxe sí, ademais viña para aquí e viña escoitando a radio e dixo, mi madre, que cantidade de insultos que non sabía, que maravillosa lengua temos. Podemos estar insultando todo o día. Todo o día, Nos quedaría horas para sí. hacerlo, Outra persoa dinos, boa tarde, son Mercedes. A miña pregunta é a seguinte. En primavera, cando as maceiras collen tanto pulgón nos brotes novos, gustaríame saber se a primeira vez hai que darlles un insecticida, porque son tan rápidos que cando te das conta hai moitísimo e despois seguir co xabón potásico. Moitas grazas, saúdos para todos. Vale, non yo recomendo, pero cada un fai da súa casa un pandeiro, pero non yo recomendo, porque cando empezan a vir os brotes novos, é cando ven o pulgón, efectivamente, pero tamén é cando empezan a abrir as pujas e as flores. Entón, se botas un insecticida non vai a ser selectivo, díxeno moitas veces. Se botas un insecticida vas a dañar a polinización sin querer por matar os pulgóns. Se se che vai das mans, porque é verdad que proliferan tanto e poñen tantos ovos e poden ter tantas crías en tan pouquiño período de tempo que podese ver a puja nova casi para sacrificio. Eu prefiero cortala, boca tixeira de podar. Cortolle a púa se está demasiado cruñada de pulgón e tiro nunha bolsa de basura. Non a tiredes á composteira que van a seguir vivindo. E moitos pulgóns teñen aliñas e volven outra vez para os brotes novos. Dame igual que sean de masanseiras, de pixejeiros, de limoeiros e naranxeiros que tamén se cruñan de pulgón cos brotes novos da primavera. Entón, eu recomendolle que o xabón que o teña xa listo. A maneira de telo listo é que non che pudra, ten que mirar un vídeo porque agora non me dá tempo a explicarlo, pero con xabón potásico natural. Xabón potásico natural. Entón, telo como xa feito ali. É que o colge nunha rama, porque senón parece que non sei como máis, ao mellor non tes tempo, miras e dis, xa teño aí pulgón, pero ter que ir facer agora non me dá tempo, xabón ou tal. Teno ali colgado. Entón é como dache menos pereza. Xa colles e e volvelo deixar ali. Non lle recomendo insecticida porque senón vai a ter un problema depois de que non vai a ter masás porque non se polinizan as floriñas. Entón, pois, mellor insecticidas non. Hai épocas que ao mellor, distí, pode utilizala porque non está en época de floración, vale? Pero que teñan conta que os insecticidas non seleccionan cales son os que ti queres matar e cales non. Pois aí está o consello de Nus Cachousa e temos aínda a opción dunha máis. Sí, temos unha que penso que esta vas poder despacharla rápido ou non, non sei. Mira, chego xa imaxe porque nos pregunta esta persoa, Roia, que non sei moi ben como se di en galego, nas malvas, pregunta se estas malvas teñen ese problema. Vale, pensei que o Roia que era o nombre da persona. Non, nas malvas, sí, é Roia, fijo, O sea, a Roia é un tipo de hongo moi fácil de identificar
porque no seu estado máis avanzado, se lle tocas, manchache os dedos de amarillo, ou de naranja, ou de castaño. Bueno, pode chegar hasta incluso negro, pero iso está necrosado totalmente. É un tipo de hongo que non é que vai a matar a planta, pero o que fai é evitar que faga fotosíntesis. Como que madura moito antes, é un problema nos allos, nas cebolas, porque xa seca antes de tempo e non chegas a facer unha boa cabeza. E ti pensas, se me secaron os allos, estamos no tempo de quitalos. Non é verdade, o que pasa é que tuveron rolla e secan a planta, non? Eu teño nas azaleas. Tamén, E fan mira. así as follas, non? Como que se... No. A rolla é totalmente amarilla. Mira, a rolla pode atacar a moitas plantas. O que pasa é que hai tres tipos diferentes de rolla. A rolla de tallo, a rolla rallada, valga a redundancia, e a rolla de folla. E neste caso é a rolla de folla, pero atacalle moitísimo a todo tipo de malva. A malva común, a malva arbórea, a malva rosa, a malva real, pero tamén, por exemplo, os geranios e os malvóns. É moi característico porque fai unhas pústulas por debaixo amarillas e por arriba ti cando o ves está necrosado en amarillo, porque vai perdendo a capacidade de clorofila e polo tanto a capacidade de facer fotosíntesis. Diste contestar rápido. Si me deixarades isto, levaríame media hora a falar desto, pero bueno, voulle dar 3 remedios caseiros. Por suposto, todas as follas que caen, porque chegan a caer, que a retire é basura, nunca para a composteira, porque vamos a estar paseando o fungo por todo. Caseiro, podemos lle botar, pero preventivo, purín de ortijas e cola de cabalo, en fermento ou en decocción, e despois, ecológico, sempre podemos botarlle o caldo bordolés, que é unha especie de mestura de cal e cobre, en unhas cantidades exactas para que se poda considerar apto para a agricultura ecolóxica. Despois, bueno, sempre pode botar mando un fungicida químico, pero a rolla é unha puñetera, costalle irse. Dá chollo, dá traballo... Si, costalle máis que a min salir daqui. Claro, que nos tamén nos dá unha mágoa que teñas que sair de aquí, pero hai que deixar que Nusca pois teña que atender outros quefaceres. Volverá de todas formas a próxima semana. A próxima semana estarei aquí como un clavo. Moi boa tarde. Sei que xa chegaron mensaxes, Nusca. Sí? Pero imos deixaros para a semana que ven. Con calma, daremos resposta cumprida aquí no programa Tarde con Nusca Chousa, quen volverá a falar da horta e do horto. Moitas grazas, Nusca. Gracias, moi boa tarde, un bicazo grande. Son as 5.